non pode negar a evidencia. Leva vostede a camiseta das pensións máis baixas do conxunto do Estado español. E non o din a Alternativa Galega da Esquerda, o din todos os datos, os seus datos, señor presidente. Non fala escapismo, que é o mestre do escapismo. É unha falta de respeto para os galegos e as galegas, non para a Alternativa Galega da Esquerda, o que está a facer vostede hoxe. Que vai a facer? Esa é a pregunta, señor Feijó. Que vai a facer? Vai a seguir atacando aos pensionistas do noso país, na mentras que vostedes lles negan a suba do IPC da actualización, vulnerando unha lei que é inconstitucional aos nosos pensionistas, 800.000 pensionistas en Galicia, señor Feijó, lle suben o IPC a unha empresa multimillonaria como é a Audasa. Esas son as súas prioridades, señor presidente. Defender aos donos do capital, esmagar aos de abaixo, aos nosos pensionistas. Voulle ler o que decía o Partido Popular cando gobernaba o PSOE, señor Feijó. Mira o que decían vostedes. Parecía que vostedes, os do Partido Popular, militaban en Alternativa Galega de Esquerda. Magua, magua, cambiaron as cousas. Dicían vostedes, sesión do Congreso dos Deputados, 21 de xullo de 2011. Os cidadáns non saben a que aterse. Traballarán 2 anos máis. Eso sí, os que poidan, decían vostedes. Pero con dereitos moito máis recortados, pensións máis baixas e maiores discriminacións entre uns e outros. A ruptura dos consensos en seguridade social, manda tela, configura unha reforma feita contra os cidadáns, contra os seus dereitos, contra as maiorías amplias e contra o deseable acordo, al menos, decían vostedes, dos dous grandes partidos. Esta reforma, falaba da reforma das pensións, deteriora as expectativas de pensión digna para moitos, incrementa as exixencias de aportacións ao sistema con menores expectativas e perxudica a sectores vulnerables da sociedade. Moitas gracias, señora Díaz. Especialmente mulleres e novos. Dea respostas, señor Díaz. Moitas gracias, señora Díaz. Deixe de facer escapismo e